Ben, pois, moi bo día de novo, benvidas e benvidos a este primeiro foro de pintura tras esta Pinta o Camiño que facemos despois de inaugurar esa mostra aquí en Vista Alegre. Se me permitides, antes de pasar a presentarvos as persoas que me acompañan nesta longa mesa, os protagonistas deste día, pois quero reiterar en nome do Concello o noso agradecemento, en primeiro lugar, a todos vos, aos pintores e pintoras que vos embarcastes nesta aventura desde o primeiro momento que nos dixestes que sí. Estamos moi orgullosos e moi satisfeitos con este programa e co vosso traballo. Agradecer tamén a Xunta de Galicia, que patrocina a través do programa Tau Xacobeo, financiando o 60% desta actuación, a comunidade escolar, ao CEIP Ramón de Valenzuela, ao CEIP Plurilingüe de Silleda, o IES Pintor Colmeiro e o Colexio María Inmaculada, que foron os protagonistas desa primeira fase, co alumnado estudiando o camiño e elixindo esos 6 enclaves que inmortalizaron maravillosamente os nosos pintores e pintoras, e tamén, que antes me esquecín, a Amarelas, a Cris e a Erea, que colleron a idea dende o primeiro momento, soupestes transmitir a esencia do que queríamos con este programa, e as cousas, cando se fan con paixón e ilusión, pois se notan no resultado final. Moitísimas gracias a todos. E vou a comenzar a presentarvos as persoas que van a participar neste foro e que están colocadas, ou estamos colocadas, bueno, menos eu, que non pintei, por orden de situación no camiño, non? E por orden na que estiveron o pasado día 20 nesa xornada de pintura ao vivo. E vamos a comezar facendo ese camiño en Ponte Taboada, onde estivo Vanessa Barcala Morais. Ela é veciña da parroquia de Fiestras, inmortalizou esa Ponte de Taboada con esas cores primarias, cursou Ilustración e Deseño na Escola de Arte Antonio Faire de Ourense, é graduada en Belas Artes na Facultade de Pontevedra, e o seu traballo está enfocado á ilustración e ao deseño, e traballa de xeito independiente para distintos clientes. Continuando co camiño, facemos parada en Trasfontao, ese lugar maravilloso con un imponente pazo que tamén plasmou Marisa Miguel, esta muller que é unha institución case seguida. Marisa, moitísimas gracias por acompañarnos. Ela foi alumna do profesor Francisco López Carvalho en Santiago de Compostela. A principios dos anos 70 emigrou a Suíza, onde estivo disfrutando da pintura e os idiomas ao mesmo tempo, e que, como sabedes, ten feito numerosas exposicións por todo o longo da península en distintos países de Europa, e que ten boa parte da obra en América. E continuando con ese camiño, con eses 19 kilómetros que temos de Camiño de Santiago en Silleda, facemos parada noutro sitio especial con Adrián Pelido, veciño de Escuadro. Ele cursou o ciclo superior de Artes Plásticas en Deseño e Ilustración, tamén é graduado en Belas Artes na Facultade de Pontevedra, e ten un mestrado en Valoración, Xestión e Protección do Patrimonio Cultural. Ademais de pintar, desa fermosa viaxe ao pasado que nos deixou con esas lavandeiras no lavadoiro do Foxo, conta ademais coa carta de artesán de marroquinería e de buxo. E seguindo con ese camiño, chegamos ata Chapa, e ali estivo nesa tarde a carón da capela de San Brais unha amiga veciña miña da parroquia de La Mela, a María López Brea, que todos coñecedes como Luchi. Ela é diplomada en Magisterio, licenciada en Biología, pero os que a coñecemos sabemos que a súa paixón son o debuxo e a pintura, é algo que ademais leva na sangue. Ten unha formación de carácter autodidacta e actualmente traballa en distintos proxectos de ilustración e realizando diversos encargos artísticos. O camiño en Silleda remata en Dornelas, e ali estivo un home desta casa, Juan Liñares. Juan comezou a pintar sobre lenzo no ano 1997 e moi pronto empezou a participar en exposicións colectivas. Di que o estilo no que se atopa máis cómodo é o realismo, e a vista está despois de ver pois esa casi fotografía, como comentaba ante alguén por aquí, que fixeches pois desa fermosa igrexa románica de San Martiño de Dornelas. Quero excusar tamén aquí hoxe que antes nos estivo acompañando a David Filián, tamén é graduado en Belas Artes e tamén participou pintando dende a parroquia de Moncarides en Monte do Cantán con unha, creo que,
magistral Sinfonía de Verdes. E nada máis felicitarvos a todos por ese traballo antes de nada. E se vos parece, para que empecemos a falar un poquinho, vamos a ir seguindo tamén esta hora de ubicación no camiño, non? Me gustaría que nos contades un pouco que significou para vos participar, como foi a vosa experiencia, ou que vos pareceu esta proposta que vos fixemos. Comezamos por Vanessa. Pois a mí parece maravilloso. A ver, xa por empezar, a mí me moito de muxar fora, entón, cando me dixeron que me tocou o de Tahuara, dixo, sí. Pero nada, porque eu me sentí precioso, encantador. Entón, para mí foi, ojalá ben, foi maravilloso. E moitas gracias por crear este evento. A vos, gracias a vos. Gracias a vos. Pois para mí foi unha iniciativa por parte do Concello estupenda, que debía haber moitas máis. E logo as rapazas que participaste, bueno, que fixestes esta cousa tan... Para mí estuvo o máximo. Eu recordábame, bueno, non sei porque aquí non podíamos facer exactamente igual, pero vi que cando estive na Suiza que organizaban todo perfecto, non faltaba detalle. Aquilo era unha maravilla. Que eso non notaba falta, naqueles tempos notaban falta aquí estas cousas así. E viñeron a mente as organizadoras en ese aspecto, non? Que foi todo perfecto, perfecto. E logo o Concello, pois pareceme que, bueno, un ole, porque estas cousas quedan aí para todas as persoas que logo veñen detrás tamén, que tomen esas iniciativas, que non queden aí rezagados, carai, que fai falta ese empuxe, a xente que ven detrás, non? E nos mesmos, claro, nos mesmos que facía falta que isto, vamos, que fora visible, non? Que estemos escondidos nos nosos estudios, nos nosos talleres. O sea que a miña felicitacións para todos os organizadores. Eu tamén quería dar gracias por incluirme nesta iniciativa, pareceme tamén moi bonita, que haxa moitas máis, que se xa a primeira de moitas, oxalá tanto o foro como a exposición, e que siga medrando. Creo que tamén nós, os artistas, temos que apoiar este tipo de iniciativas, e creo que todos demos o mellor que tiñamos para esta exposición. Eso, o tempo foi-nos a todos limitados, tamén implica que todos tiñamos ganas de demostrar o noso traballo, demostrar o que somos capaces de facer ou o que queremos. Pareceme que é moi bonito este tipo de iniciativas e que sexan moitas máis. Pois nada, eu agradecer a todos os que tiveron en conta os cativos nos colexos, por en comunicación as escolas, cos artistas, co patrimonio cultural paisaxístico que temos. Eso é moi importante. Moitísimas gracias, agradecer ao Concello, a túas ideas nocturnas, Mónica, que tamén sean diurnas. Bueno, a todos sentímonos moi agrupados, a Fundación, a Marelas, a Cris e máis por favor, a Erea, que é o máis estuve en contacto, agradecerlle como fomos tratados, non sei, pareceme unha iniciativa maravillosa e oxalá haxa moitas así polo futuro da creatividade nesta comarca. Muchísimas gracias. Bueno, o feito de ser o último en falar, pois, que vou decir? Un pouco repetir o que xa dixeron o resto dos meus compañeros. A mí parece tamén unha iniciativa que hai que aplaudir, porque nos tempos que estamos vivindo, no que o mundo parece que ten parado, en certo modo, pois o artista, o mundiño artístico, pois é un dos que se ve seriamente tamén afectados, porque o artista non hai que esquecer que non é ninguén se non
fai visible o seu traballo. O artista que se non pode amosar a súa obra síntese, en certo modo, un pouco desamparado, e iso repercute incluso en que a súa moral, a súa capacidade de traballo se vexa un pouco comprometida polo tema de que non ten un aliciente polo que loitar. Iniciativas como esta ven un pouco a volver a prender a chama en algúns de nós que levamos un ano, pois, xa sabedes todos, así como a medio gas ou sin gas ningún. Entón é unha boa forma, unha boa maneira de voltar outra vez a retomar a actividade normal de antes da pandemia. Pode ser pois unha oportunidade que sirva para o futuro, volver a reeditar ou dar unha nova forma, ou non ten por que ser a mellor a través do camiño, a mellor para promocionar o turismo de Silleda, pois elixir outros enclaves representativos do concello, non sei, darlle unha voz. Bueno, eu xa, a miña cabeciña sempre está traballando, xa se me está ocorrindo montar unha exposición cando se poida, cos artistas que fomos convidados aquí, pero no que cada un poida expoñer un número maior de pezas, así que lanzado queda a proposta, se está de acordo, pois daráselle forma cando o Centro Cultural volva a recuperar a actividade normal. Estás adiantando, Juan, algúns dos temas dos que vamos a O meu é adiantarse. como está funcionando. Bueno, antes de nada, decirvos que con isto pretendemos que os artistas interactúen entre sí, tamén ca xente que nos acompaña de hoxe aquí, pero tamén, por suposto, tomar boa nota de algunhas ideas, como as que está aportando Juan, e seguro que salen algunhas máis, aprender de algúns posibles fallos que podemos ter, e tamén falar de oportunidades que se poidan presentar nun futuro. E precisamente vos quería, introducirvos así para que nos comentedes, que nos dedes a vosa visión sobre as oportunidades que temos presentes para as expresións artísticas. Como sabedes, en Silleda, vivimos nun lugar espectacular, que conta con numerosos elementos patrimoniais e culturais únicos, de gran beleza paisaxística. Por aquí conflúen, por aquí pasan tanto a Vía da Prata, tamén coñecida como Camiño do Sudeste, como Camiño de Inverno, que son tamén portas de Europa a esa creación, non? E temos un lugar que se presta moito á creación artística, a vista está despois desto, pero quería que me falarades un pouco todos do que se está facendo e de que obstáculos vedes vos na actualidade, aparte do tema COVID, que nos limitou moito o proxecto, como decía ao principio, pero que temos que seguir adiante, evidentemente. Que obstáculos estades atopando tanto no vosso oído profesional como no sector cultural en xeral? Non sei, vos quere empezar? Primeiro punto diría que hai un descoñecemento moi grande e como que a xente non valora para nada o que son as artes. Entón, moitas veces sí que sucede que para profesionalizarnos se che veñen pedindo traballo moitísimas veces gratis, eso é un problema moi grande que sigue habendo, pero de que hai me chegan emails dicíndome tal cual: ai, toma esta foto que ves, non sei que, gracias. Eso non se pode facer, e iso fai moitísima xente. Ten unha especie de hobby ou algo así, e non se valora para nada o que sabemos facer, entón chega un mundo no que te desmotivas. E outra é a falta de cousas como estas, por exemplo, ou de feiras, hai moi pouquiñas, hai moi poucas feiras de arte, e non me refiro a isto temas como arte ou algo así, senón a nivel artesanal. Eu moitas veces teño que mover máis Tallariz ou algo así, na que si fan normalmente un ano de ilustración, e hai moi pouquiñas, entón costa achegarse a xente e que te coñezan. Pues precisamente para isto temos tamén este foro, ¿no? Para que Claro, tedes eso ideas, temos como isto ideas. tamén, porque precisamente axuda moi a que a xente estes días de ir a facer recados por Silleda, teñen que preguntar cousas de ai, ti eres non sei que, non sei que, sorprende que nos recoñezan co tema das mascarillas. Pois sí, e falamos así un poquinho, entonces eso está moi ben.
sí, eu coincido contigo en que efectivamente estamos un pouco agochados. Moita xente, pois quizás non saiba o que estamos facendo. Bueno, sobre todo cando empezas, non? Cando empezas é que parece que, bueno, qualquer cousa, non? Entreteste así como te podes entreter pois xogando a, non sei, as cartas. De verdade, que é algo así, non dan importancia ninguna. Eu digo que, claro, os que xa temos un pouco máis de andadura neste mundo, pois tuvemos que quitarnos as castañas do lume, como sabe decirse, pois a base de moitísimo sacrificio, porque ninguén axudaba nada. O sea, días que estabas aí, bueno, non daban máis importante quizás a outras cousas, non? Entonces, eu vexo que, sobre todo, a xente que empeza que ten moita falta, que unhos certos apoios para que poidan, a ver, sin tanto, o sea, sacrificio si hai, pero sin tanto ter que un mesmo, pois, quitarse, bueno, tempo donde sea, diñeiro que tamén fai falta, porque eu vexo que cando empezas, a ver, non tes para nada, tes que quitar de onde sea, pero nada máis. Entonces, eu penso que iniciativas así como o que estades facendo estupendo, non? É que, oxalá, se faga moito máis, é que nos colaboremos tamén, porque se un quere facer algo, pero os demais non participamos, non facemos, pois tampouco se saca. Bueno, a mí parece que se podían facer moitas máis iniciativas para que, xa que estamos no camiño, pois que a xente que pasa, que poidan ver, a ver, que se pode ver aquí, porque se preguntan a veces, eu te he preguntado aquí que se pode ver, que se pode facer, porque hai xente que non solamente vai, pois, para aquí, dorme aquí, e a mañá levantase e marcha, non? Hai xente que quere ver o camiño que se pode ver, que se pode contemplar e disfrutar, non? Entonces, bueno, non sei se me pertence decir isto xa neste momento, tras alguna pregunta despois. Eu creo que unha das boas cousas que se podía facer, bueno, esta é unha opinión miña, a cual pensamos de outra maneira, pero que houbera un lugar donde, eso pensei no outro día, así maquinando, ¿no? Donde se pudiera todos os artistas, houbera un lugar donde, aquí, no Concello, donde cada un, pois imagínate que cada mes poñemos, ti levas unha obra, e está ali exposto, non? E o mes seguinte cámbiase. E logo, todo o que pase, e o que teña, bueno, inquietudes, quedan ver algo do que se fai no Concello, pois que haxe un sitio onde poidan visitar unha exposición permanente, por así decirlo, non? Eso parecería estupendo, porque se non se sabe o que se fai. Non, está aí. Agochado e nada máis. Pero bueno, eso queda así no aire. Podamos. Vale, pois a mí parecen unhas ideas todas, tanto de Juan como de Vanessa e de Marisa, a verdad? Hasta ahora están salindo unhas ideas buenísimas. Eu creio como idea propia, non pensei en ideas para o Concello. A min gustoume moito como no momento de estar pintando no camiño, como se acercaba a xente, como falaba, a mí eso, a verdad, casi botei máis tarde pintando, que a mañá pasei todo o tempo falando coa xente, viñan os grupos, tal, pasei moi ben, excepto cando o vento me tirou as obras. Nese momento pasei un pelín mal, pero, bueno, aportou, está aí, sumou a obra, o camiño tal cual, transmouse na pintura, pero literalmente. Juan tamén me contaba que lle pasara o mismo que a súa obra, e ao final eso está aí, é parte da historia. O meu cuadro foi pintado por encima do outro, e falando con David tamén me dixo que ele fixera o mesmo, que unha capa de gesso sobre un cuadro reciclado. Non sei, parece que todos sumamos, temos puntos en común, parece moi bonito eso. Eu quedei con
con esta idea de seguir salindo, seguir pintando o natural, seguir facendo... Parecido ao que decía Juan tamén, da idea de darlle unha volta a isto, seguir pintando, pois eu de forma personal tomei nesto tamén. Houve nunha das salidas, eu necesitei máis veces volver ali a pintar, e convencín ou engañei un pouco, que foi fácil de engañar a un amigo para que viñera a pintar tamén. A xefe cousa está ali, eu non me sentín tan solo, ou aí eso, estar pintando co compañero ao lado, que aquí ao final estábamos cada un no seu punto e non nos coñecemos hasta este momento, que dalles, eu tiña ganas de ver que fixera cada un dos artistas, dalles esa cousa de vir aquí a ver que fixo cada un, como lle dou o seu enfoque. Gustoume moito eso. A idea de seguir agora, teño polo menos unha vez ao mes salir do estudio, que nos conozcan un pouco e pintar fora. Quedemos con esa idea, agora que damos o tempo, a ver se sale para allá. Pero eso, eu collo da man todas as iniciativas que soltastes hasta agora, a verdade que me sumo, parecenme moi boas ideas, pero eu pensei máis para min que para o conxunto. Fui un pouco máis egoísta para os meus compañeros. Moi ben. Bueno, estou de acordo co que acaba de decir o compañeiro de mesa, pois a verdade é que sí, as iniciativas maravillosas. Solo puntualizar, bueno, facer respecto ao primeiro que comentabas ti, Mónica, sobre as trabas que impón isto da pandemia sobre o noso mundo. Desde logo que sí, en todos os campos, pero sobre todo no campo da cultura, no eido da cultura, proxectos que non sei se que pasa aos meus compañeiros, pero que tiña, pois tuveronse truncados, aplazados. De feito, hai algúns que non se sabe cando se van poñer en marcha, e iso, a verdade é que frustra bastante. Despois de haber feito un traballo que non se poida mostrar e ver a luz, é bastante frustrante. Respecto á segunda parte, para terminar dicindo algo positivo, é que estes proxectos eu desexaría que non quedaran así, que continuaran. Pensar que o futuro, que é o mundo dos cativos, que se lle poña en valor o arte, porque o que decían aquí é moi certo. A veces aparece como é un hobby ou eu que sei, é como colorear. Non, pintar non é colorear, pintar é unha cousa moito máis seria, é que o poña en conocimiento dos cativos. Por exemplo, facer foros de arte, crear, o que estamos facendo aquí, despois traer, por exemplo, xente que neste campo son, por exemplo, clases magistrais en alguna especialidade, no campo da ilustración, no campo da pintura, no campo, en diversos campos, fomentar tamén, traer xente experta que fale desto, pero que fale universalizar este mundo, que a veces é un mundo, según penso eu, moi comprimido, con determinadas... reducido solamente a xente que por circunstancias da vida se inclinou hacia ele, pero abrilo a un campo máis amplo, eso sería moi interesante. Non sei como, porque isto é agora vosa. E moitas grazas. Bueno, vamos a ver. Vou dar eu un pouco de caña, porque senón isto... En xeral, o meu sentimento é que a cultura e a arte non lle importa a ninguén. Prácticamente a ninguén. Importanos os que estamos aquí, porque, bueno, temos a concelleira de Cultura, se non lle importa a ela, pois, bueno, e os pintores que estamos aquí reunidos. Pero é que a hora de falar de atrancos, non é estamos falando, por exemplo, esta é unha actividade bonita porque visibiliza un pouco o traballo que facemos e todo eso, pero é que do que se trataba era de vivir de isto, non? Como calquera oficio, o artista é un oficio, e había que tratar de vivir de isto e non ter que estar traballando en cousas que che enchen a medias ou que te ves obligado a aceptar, é que tes isto como afición, como complemento, como tal. Eu realmente vexo
moi complicado vivir desto, porque xa partindo da base de que estamos fora do círculo actual onde se move o mundo do arte a nivel mundial, que xa non son, isto salira no foro previo que tuvemos con Nerea, xa non se trata de París ou Nova York ou tal, non, agora é que está volcado hacia China. Os maiores compradores do mundo de arte son chinos agora. Nós aquí non vendemos unha puñetera obra, e se vendemos unha obra cada 3 ou cada 6 meses, pois iso dache para comprar máis pinturas, pero non para comer, que era do que se trataba. Entón, desgraciadamente, eu vexo un futuro moi incerto de feito, non coñezo, mira que coñezo un montón de artistas, de pintores, de escultores e tal, e prácticamente ningún vive de isto. Marisa ten unha firma moi recoñecible, con unha trayectoria de moitos anos, moi valorada, pero ela non abandonou cando estaba en activo a súa profesión de mestra. Exactamente, porque o mundo artístico é vivir en unha total inseguridade. Entón, as oportunidades, sí, a ver, a seguridade que che está a ter outro traballo é de que eu asumín de que eu xa de isto non vou vivir. Entonces, a min reconfortame simplemente que se me recoñeza o meu traballo. Ainda que non venda nada, me dá igual, pero o feito de que alguén che veña e che dé unha palabra de ánimo ou che diga, olha, pois gústame o que fixeches ou tal, iso é o que me incentiva. Mais alá do tema económico, pero por outra banda tamén hai que recoñecer que o que apuntaba Vanessa na primeira intervención desta rolda, pois ten a súa razón. Que pasa? Que nós, ao non ser profesionales ou non vivir desto, pois tanto nos ten, o sea, non é que nos teña igual, a ver se me entenden, pero o tema é que che ven calquera e che propón colaborar en un proxecto sin cobrar, simplemente polo feito de, oye, pois de ter un pouco de visibilidade, que vexen o teu traballo e tal, aceptas ainda que sea sin cobrar, e iso non debería de ser así. Coñezo unha anécdota de alguén que foi, o sea, tiña un amigo, o paisano era un pintor, non? Tiña un amigo, e o típico que che dixían, pero olha, a ver cando me pintas un cuadro. E dixolle, pero vamos a ver, ti a que te dedicas? Joder, ben sabes a que me dedico, eu vendo electrodomésticos, teño unha tienda de electrodomésticos, e eu vou a túa tienda que me regales unha lavadora. É que non o valoramos da mesma maneira. A arte é algo prescindible. A xente, aínda que che guste algo, moitas veces confórmase con ver, pero non en invertir en arte. Entón, mentras eso non rache, pois vexo que as oportunidades, o que, volvendo outra vez ao principio da miña intervención, do que se trataba era de ser profesional de isto, vivir de isto sin outra historia. Coa situación que estamos, pois, certamente son pesimistas. Eu seguirei pintando, seguirei amosando, seguirei tratando de promover a cultura e a actividade cultural aquí no Centro Cultural, pero sin outras aspiracións. Xa acabo, porque senón non un pouco. E que ademais xa algún xa comentastes parte do que vos iba a propoñer agora, pero bueno, en todo caso, eu estou aquí anotando esa tormenta de ideas para entre todos pues mellorar. Coincido contigo en que desgraciadamente, pero non só pasa coa pintura, en moitos outros ámbitos. Eu, por exemplo, son xornalista de profesión e teño compañeiros que son fotógrafos e que se queixan, o que comentabas ti moitas veces, que alguén lle pide, oye, pásame unha foto
sin valorar, digamos que non se valora, non? É dicir, esa concepción de que non estudies arte, seguramente aquí poderían falar máis a xente nova que está máis formada, que eles son graduados en Belas Artes, sí que enfocaron a súa carreira profesional por aí, e sí que poderían decir que o mellor seguramente en algún momento da vosa vida vos dixeron non te dediques a isto que de eso non se vive, non? E o que facedes vos, formándoos tamén con, está pedindo aí a palabra, acercamos o micro a Vanessa, que creo que acabo de darle alguna clase. Eu que penso é que igual que poderíamos facer era algo para chegar a xente como traballamos, porque creo que o que pasa é que moitas veces non se saben as horas que nos metemos en algo como este, que, por exemplo, sabemos que se alguén vai tocar o piano, pues sí que estará practicando moitísimas horas semanais para poder tocar o piano, pues isto é o mismo. Incluso cando xa estás traballando neste sector, tens que practicar todos os modos todos os días, porque ao mes seguinte igual, pues xa te notas como que xa non vai a cosa tan fácil. Por exemplo, agora durante o COVID, pues, en que non houbera traballo, tiñas que levantarte igual e seguir practicando para non perder o que xa sabes facer. Entón, sí que me gustaría mellor ensinar a xente como facemos, como traballamos, porque sexa, se traballas en digital, se non traballas en digital, se faz pintura de óleo, que sexa, que a xente saiba cantas horas realmente votamos. E practicamos e estudamos, porque isto era moito traballo. E requiere tamén unha formación continua, non? Pois artistas como a ti, como David, que traballades moito en digital, non? Pois sempre están saindo un programa todo o rato. A reciclaxe, non? E as técnicas. Bueno, ao fío do que comentaba Vanessa, decir que, bueno, neste foro, no proxecto, tras de Zapinta o camiño, que se buscaba tamén, ainda que, como apuntaba antes Adrián, tivestes pouco tempo os artistas para mosalo, non? Pero tamén era non só poñer en valor os recursos que temos ao longo do Camiño de Santiago, sino tamén poñer en valor o vosso traballo, que a xente vexa, non? Ou de alguna xente que participou ese día, por certo, tamén agradecer a xente que participou nas rutas, que fixo algúns pequenos tramos e outros o tramo completo entre Taboada e Dornelas, e moita xente comentaba, mira que ben, ver como pintan, pero en vivo, non? Que moitas veces pois non é algo que estemos acostumbrados, e agradecer que moitos de vos fixestes un esforzo loitando contra o vento. Creo que todos, Marisa, Adrián, creo que todos tivestes problemas ese día co vento, pero bueno, son cousas do directo, non? E como xa empezastes a falar antes un pouquiño do último tema que quería introduciros, que era, bueno, falar das iniciativas que poderían funcionar aquí en Silleda. Temos que ter en conta o contexto no que estamos, os medios que temos. Marisa apuntaba antes unha idea que me parece moi interesante, o de contar con un centro, non sei, Marisa, si máis que ademais de ser un centro de exposición continuada para os artistas locais, que estades moitos deles aquí, pero temos máis, tamén facer como unha especie de punto de encontro, que é o que estamos facendo hoxe, como un foro permanente. Eu que apuntaba Adrián tamén antes de pues, a ver, cada mes ou cada X tiempo, non? Xuntarnos, ter un día para, pues ahora vamos a pintar aquí ou ali, é moi bonito eso, Eu recordo hai anos que nos reuníamos en Santiago, na Plaza de Cervantes, ou, bueno, no edificio de Correos, onde hai onde pasa a xente para a catedral e por aí. Todos os primeiros domingos de mes reuníamos ali bueno, vendíase. E así non se vende, pois mira, hai que empezar por algo, é que non podemos quedar inactivos. Temos dicho, bueno, pois mira, fun ali, gastei tanto, non vendí nada. Pero é que eso forma parte da nosa profesión. Cantas veces eu saído fora, ao estranxeiro, é gastarme un diñeiro, non? E gracias a Deus que vamos, que me foi moi ben. Pero, se non me decidira, pois estaría aí tamén, pois, que ninguén soubera do tocado, e como amigos, outras persoas tamén. Entonces, é interesante, todas as ideas que podemos aportar, é que se vexa o que facemos, sobre todo. É que, bueno, é o que decías ti antes das horas, non? Se algún entra, eu non sei vos, pero no meu estudio,
ás 4 da mañá me veo pintando, diría que estou tola, ou ás 5, ou ás 6, ás 6 ou outro día, para que non me haya topado carro, ás 6 non meterán. Pois claro, pero se queres chegar a algo, ao principio desanimaste porque dices, bueno, pues, fíjate, pues non se vende nada. Eu acordo a primeira exposición que vendí un cuadro, estaba máis contenta, máis feliz, que vamos, aquello era que non pensaba para nada vender nada. Bueno, entonces, tens que, se queres chegar a algo, tens que traballar, e dedicarlle horas, e horas, e horas. E así. En algún momento, eu penso que os máis novos vos vedes compensados, non? Con eso, porque todo se... O que vas facendo, vas posto unha meta, a metas hai que tener tamén. E a veces encontras grandísimos obstáculos, claro. Pero, bueno, todo vale a pena. O sea que non vos desanimedes os que estades aí empezando, porque eso, pero, a ver, acabades a carreira, e sabedes moitísimas cousas, moitísimas, pero o traballo é importante, tens vos facer vos a vos mesmos, dedicándolle horas e horas e horas e horas. Eso é, porque ao principio, bueno, pasando pau de cero, muitas veces, aquilo, eu acordo nos primeiros casos dicía, ai Dios, pero valimos antes, e como podo facer isto? O sea, porque hai que, a mente teñen que estar aí, dando caña. Bueno, estamos vendo que este foro tamén vale non só para compartir tamén experiencias entre xente nova, consellos dos que xa sodes artistas máis consagrados, e tamén vin antes, cando comezastes a chegar, pois que algún de vos pois non vos conocíades físicamente, co cual non tiverades aínda ese contacto directo, non? E, polo tanto, pois, a verdade é que estamos moi agradecidos e satisfeitos con esta iniciativa. E respecto ao que apuntabades, bueno, decir que apuntaba Marisa de ter un centro de referencia, decir que aquí en Vista Alegre, como ben decía antes Juan Liñares, pois sí que é un centro cultural que se significa, eu sempre o digo, creo que xa me tocou vir a apertura de 2 exposicións anteriores, antes de que esta locura da pandemia pois cambiara tamén o que é a actividade cultural, non? Entre outras cousas das nosas vidas. E sí que é un referente, tedes mostras como de Zarte, que xuntades artistas da comarca, pero non sei se aquí ou noutro lado pois poderíamos facer pois unha das ideas que apuntaba Marisa, non? De ter aquí un centro de referencia para todos vos, que unha vez ao mes vos xuntedes, implicar a máis xente da que hoxe estamos aquí, que sabemos que hai moitos máis que se dedican, incluso se pode abrir a outras artes, non só a pintura, tamén temos pois xente que fai creacións de tipo máis artesanal, pero que ao final tamén son creacións artísticas, e non sei se por aí podemos, o mellor, darlle outra... Eu digo que non só cada ano. Eu, non sei, gustaríame que todos estuéramos representados en... Imagínate, que sí, tanto aquí que sea un centro de referencia xa, como se lle dá un local onde non tuveras que ver tampouco os que pasan, que ao millón, pois, se vas por aquí, normalmente sí, en lugar de máis. Pero non somente unha vez ao ano, senón que se pudiera ir, pois mira, hoxe, os principios de mes, leva un cadro, o que este facendo. Ti levas outro, e así. E ter sempre algo onde o que queira ver arte, que vaya ali. O mes seguinte, cambiamos ese cadro, pois levamos outro. Para que, además, vai ser a evolución dos pintores. Eso sería estupendo. Para mí sería... porque eso, eu penso que non se fai, aquí non está facendo en ninguna parte. Entonces sería eso. De ir cambiando obra, e, pois mira, hoxe vou a ver o que fixo Adrián, o que fixo Luche, o que fixo... Así, non? Cada mes así, ir renovando. Que vos parece? Moi boa idea, sí. A de introducción. Claro. As ideas están moi ben, pero despois o público decide se virou. Non sei aquí... O público acostúmbrase, vaise educando. Non se acostumbra, Marisa. Nós aquí levamos anos facendo exposicións e está aí Alfredo que se lle pode decir. O sea, se lle pode preguntar. Valoro o éxito dunha exposición o día da inauguración. Vale? Porque é o día que máis xente ven, o día que veñen os artistas,
Temos a experiencia de que cando son colectivas sempre ven máis xente que cando expón unha única persona, porque, claro, ao participar varios artistas e cada un deles ven acompañado un familiar, un amigo, tal, que avisou, tal, bien, vale. Pero despois, durante o resto do tempo que permanece a exposición activa para poder visitar, aquí non ven prácticamente ninguén a vela. A xente que a ve é xente que ven aquí a cursos, ven a pilates, ven a zumba, mentras esperan, pasan por ali. Bien, vale, está ben, vale. Pero ese, ao mellor, non é o público ao que o artista ten que aspirar a chegar. O público que o artista ten que aspirar a chegar é un público que entenda de arte, que invirta en arte e que sepa apreciar unha obra, non algo que van a ver na sala de exposicións como formando parte dun decorado. Vale. Despois, queremos, non sei, ideas. É que eu vexo super complicado, eu sinto ser pesimista, pero é que xa é moitos anos peleando con isto e non ves que aquí ten exposto Marisa, ten exposto Fontevila, ten exposto moita xente de aquí, que si, o día da inauguración, é unhas inauguracións, comentaba tamén o outro día. Bueno, tampouco é un momento no que vexa eu que vai xente, o que dicía eu, xente interesada en arte e en adquirir arte, senón de que quen vai ás exposicións? Van os artistas, os que promoven o asunto, aquí están as chicas de Amarelas ou do propio Concello, cando organizamos nós está a xente da directiva, ás veces somos máis da directiva que público, outras veces temos feito inauguración de exposición de xente de artistas que traemos de fora para abrir un pouco o arte que se fai tamén un pouco fora de aquí refiro en Galicia. E que sucede? Pois que ten habido exposición que do pueblo non viña ninguén, non ven ninguén. Despois, eso que nas inauguracións o amigo que se viu comprometido porque lle dixo que ahora se podía ir, que non sei que, pero alguén que eu sinto ser pesimista, pero é que é o que vexo todos os días. Hoxe estás especialmente pesimista. Mira, Juan, a ver, unha cousa. Eu vou por outro lado. Eu vou que, a ver, nós temos que educar a sociedade no... Pero a sociedade non se deixa educar, porque para deixarse educar ten que vir. Vou xe comentar. Eu cando empecé a pintar, non se quero pintar ninguén. Pintaba Colmeiro. Vale, conocía ese Colmeiro, nada máis. A xente non iba, claro, non iba a ninguna exposición, non iba para nada. Cando empecé a dar clase aos chavales, pois os pais empezaron a interesarse. E moitos deles si compraron pintura. E até non iban a exposición nadie, pero que tontería, ver ali catro claro. E algún deles, pois mira, o ano pasado, un día me pasei pois unha, a ver, quedei hasta colorada, non? Entrame unhas señoras maiores, cando viron un desnudo lá enfrente da porta da entrada, que era ali onde estaba a Casa de Cultura antes un do Toxa, non? Madre mía! Mira, unha delas botou as mãos na cabeza e saiu para fora, pero disparada. E aquilo era un pouco máis comedida, bueno, aquela aguantou un pouco o tipo, sabes? Entonces, bueno, pois, en fin, estaba ali precisamente estaba un curso, bueno, era sí, que dixo, bueno, pero vamos a ver, dixo ya que quedou detrás, pero vamos a ver, é que na Capilla Sistina non hai desnudos, bueno, pois, a xente hai que educala, e si, e sobre todo por os chavales que vayan vendo, o sea, cando os chavales, temos que facer algo tamén por, bueno, eu vixo desde o meu punto de vista docente, educar un pouco os rapaces a que vayan, que vexan pintura, que creen inquietudes, porque algúns deles ten unhos grandes dotes e
quedaban dormidas aí, porque ninguén lle inculpou nada. Eu recordo cando era pequena, o que é pintar, dibuixar, por Dios. Nada, o sea, que non lle daban importancia, pero ninguna. Non tiña vida así, da altura, o dibuixo que dibuixabas. En fin, solamente tuveches en contacto con o dibuixo, pois na carreira. Eu acordo de que o profesor escritor que era pintor, ese, bueno, pois influeu-nos moitísimo, pero moitísimo, O fío do que comenta Marisa, neste programa pois implicamos os centros educativos. Sempre nos parece interesante que a comunidade escolar, non, que son eles, son o noso futuro, pois que estén implicados neste tipo de iniciativas. Decirvos que antes, falando tamén co director do centro que hoxe nos acompañaba, vamos a organizar pois unha serie de visitas cos centros escolares, nos distintos sitios nos que vai a estar esta mostra. Hoxe arrancamos aquí, pero vai a estar tamén na Casa da Cultura e en Carboeiro, para que os rapaces coñezan, porque antes me comentaba o propio director que os rapaces estaban preguntando como pintaron, que quedou, porque eles foron os que elixiron os sitios. E sí que me parece interesante, desde o punto de vista, incorporar esa transversalidade, non, do programa, incorporar a comunidade escolar e facer que esos rapaces vayan apreciando non só o patrimonio que temos, senón tamén a descubrir todos os estudios, pues mira, porque a maior parte quedan aí as cousas dormidas, non teses, e cando alguén, pois, ao principio, diste, bueno, pois levas unha inquietud moi grande sabes, porque sabes, o arte, en algún momento, pois, é como, non sei, unha hora en ebullición, non? Que ten que sair, pero a veces estás tan, non sei, tan construída, tan... que non se quedou aí, quedou iso, sin explotar. E que vos parece si, aproveitando o título, por exemplo, este ano foi o camiño, si tras 10 a pinta e aproveitamos, pois non sei, outros recursos para facer vindeiras edicións, non sei, aquí pode salir hoxe ao mellor alguna idea, aparte me quedo nos quedamos co do centro de referencia que decía Marisa, tamén coa posibilidade de organizar o mellor no futuro algunha feira, sempre que toda esta situación sociosanitaria non lo permita. Non sei que vos parecería, pois, utilizando este mismo formato, se cadra. Iso era un pouco o que comentaba eu antes xa, porque temos outros enclaves maravillosos para plasmar no Concello, en este caso circunscribiuse ao que é o camiño, pero non ten por qué. Ti que levas turismo tamén, pois me interesarache promocionar outras para o Concello inteiro, non solamente hai moito por suerte que promocionar. Xa. Despois, ao fío do que comentaba Marisa, todas estas iniciativas de cara a educar os rapaces, a que teñan afición polas artes plásticas, pola pintura, en este caso, e tal, iso é que nos vai a levar, pensade o ben, a que moitos deles, ao mellor, conserven esa afición e sean como nós, artistas. Pero había que educalos, había que educar ao mellor máis aos pais, no sentido de que se o rapaz ve de pequeniño que os pais de vez en cando compranlle unha obra a un artista, ese rapaz, cando sea adulto, terá o naturalizado, e ao mellor non será el artista, pero será capaz de invertir en arte. Senón, os rapaces a todos, prácticamente a todos, les gusta dibuixar e pintar. Claro, despois, cando se fan adultos, pois a vida levate por outros derroteros que obligan a deixar esa afición, porque non hai tempo ou o que sexa. Centro de referencia, douche unha idea. A Casa Rectoral de Dornelas é un sitio maravilloso, hai que restaurarla, eso sí. Está caendo. Non sei como está o tema. Como outras moitas. Non, pero digo porque ese é un punto que está situado no camiño, que se podería restaurar como lugar de acollida tamén de peregrinos. Non temos por que quedar, temos dos camiños, non temos por que ter un único albergue. Entendes? Ali poderíase ao mellor habilitar algunhas estancias para descanso dos peregrinos e ter algunhas estancias tamén, ou unha estancia
para exhibir o que decía Marisa a obra dos artistas e incluso promocionar un pouco máis o Concello no sentido de produtos que se fan aquí, de ter aquí uns milindres, de ter, non sei, se hai alguén que colleite mel con denominación de origen ou tal, pero esas cousas. Eso estaría encaminhado a amosarlle o que somos e o que facemos en Silleda, en Trasdeza, a xente que nos visita de fora. Porque si ti tes ali un centro no que os peregrinos poden pernoctar, pois, coña, que o van a ver. Sin embargo, aquí non o fan, pasan de largo porque eles están facendo o camiño. Donde paran é donde entablan algo de relación. Bueno, non sei, feiras, teñense feito feiras, houve unha feira que tuvera moitísima repercusión. En que ano fora, Marisa? No 96, 90... Exactamente. Entre o 96 e o 98, viu de ser, na Semana Verde. Fai uns anos houbera unha exposición que organizaran un ano de participaran... Pero de todas partes, serían amigos... Claro, participaran artistas... Todo por aí... Participaran artistas de moitas zonas de Galicia. Sí, sí. Incluso esta mini exposición, non sei se este ano vai haber Semana Verde ou non, pero yo levar as obras para o stand do Concello. Non sei, hai ideas, hai moitos. Incluso porque non hai unha máis sobre o camiño que podemos facer nos pois verificar agora que se calquer motivo que este facendo, pois vou a pintar algo sobre o que hai no camiño e levarlo tamén a maiores, non? Facer un poquinho máis grande a exposición. Podría ser. Bueno, ideas que non falten. León, anotamos aquí un montón delas e algunhas, por suposto, son máis factibles que outras. Dicirche, Juan, que a Retoral de Dornelas é da Igrexa, non é do Concello. Como a maioría delas, por desgracia, están caendo, pero bueno, sempre se pode... É unha casa verdadeiramente digna de ser restaurada. Temos moitas Retorales que merecen. E que este xusto no camiño por ali sí que pasan os peregrinos. Por eso eu diría ese interés. Que este xusto no camiño. Bueno, non sei se dende as persoas que nos acompañan hoxe aquí, pois tedes algunha pregunta, algunha idea tamén, algunha proposta que nos queirades facer chegar, preguntas para os artistas. Non? Teñen fame. Bueno, esperamos que vos gustara, repetir que esta exposición vai estar aquí hasta o 18 de maio, en horario de tarde, de luns a venres, podedes achegarvos aquí, comentalo, temos aí trípticos para que le vedes, e agradecervos a todos e a todas pues, que estiverades con nós durante todo este tempo, que participarades. Esperamos que esta exposición ao longo do seu percorrido vai estar tamén en Silleda e en Carboeiro, pois que xunte máis xente, que non nos quedemos con esa idea que nos daba Juan, a pesimista, que a idea mellor. A miña visión que non se sabe tampouco como unha visión pesimista. Eu trato de... Porque, a ver, sabedes que algo de experiencia en isto teño, entonces simplemente tratei de decir o que eu vexo, pero... Claro que sí, pero... O sea, o arte sigue sendo unha paixón e os que nos adicamos un pouco a isto, pois seguiremoslo facendo, aínda a pesar de todos os atrancos que poidamos atopar. Por suposto. Acórdate do tema que che dixen antes, do de Ponteceso, por exemplo, temos aí un concello, xécheme que o quitara no foro. Así que estou no quitando. Nada que... Quedache un minuto. Que o Concello de Ponteceso pois está na Costa da Morte, está tratando de establecer lazos culturais para facer cousas en común con outros concellos de Galicia, e xa ten feito con uns cuantos. Entón, pois, eu apuntaba, por exemplo, porque a mí ocorrenseme ideas a Mónica, por exemplo, que
non sei, convidalos a que veñan a facer o tramo do camiño de aquí de Silleda, por exemplo, sería unha boa opción. E, en contrapartida, eles teñen o camiño dos faros, non sei se vos sona, que percorre a Costa da Morte, son varios centos de kilómetros, pero no que no tramo que discurre ali polo seu concello, pois poderíamos ao mellor preparar unha rutina, e eles veñen aquí, nos vamos alá. Outro día ao mellor poden vir máis en plan de ver con un guía que lles vaya explicando o Carboeiro, as cataratas, non sei que tal. Nós vamos ali é a Una de Eduardo Pondal, está o castelo que teñen ali, está o Museo Galego da Marioneta. Eu tiña palabrada unha exposición ali no museo ese, da Marioneta, non sei como antes do Xoveiro. Tiña palabrada unha exposición antes da pandemia ali, pero todo isto pois se botou por terra o tema, pero un día volveremos a retomarlo. Entonces, que poden ser tamén iniciativas interesantes a facer para promocionar fora de aquí o Concello, o camiño. Por suposto, o intercambio con outros concellos ou con outras comarcas que sempre é de agradecer, igual que dende os que temos a responsabilidade, bueno, agora nestes momentos de estar en certas institucións onde temos que promocionar e apoiar a cultura, é imprescindible contar con colectivos, con artistas, con creadores, con creadoras. Por lo tanto, hoxe nos vamos de aquí con moitas ideas, nas que iremos dándolle forma nos próximos meses, e, como decía antes, pois reiterar os nosos agradecementos a todas as persoas que participastes, que fixestes posible que isto fora unha realidade, que Trasdeza pintara o camiño, ese camiño que moita xente de Silleda ao mellor descoñece ou vivimos de costas a él, eso non pode ser, temos que seguir poñendo valor tanto todos esos recursos que temos aí como outros moitos, e, por suposto, a nivel cultural, as artes plásticas pois son un punto moi importante. Así que nada, moitas gracias tamén a xente toda que nos acompañou hoxe, e vémonos, esperemos que o ano que ven a ver se xa sen máscara e con menos distancia para participar pois no que sería o segundo foro ou, quen sabe, outra actividade de Trasdeza Pinta, e aí o deixo. Moitísimas grazas.